Recordádevos, o nome completo. Cal é o meu ano de nacemento e o de falecemento? Na miña época, en España, fun considerado a figura máis relevante da ilustración do noso país. Poderíades explicar o porqué? Seríades quen de citar algunhas das miñas obras máis importantes e explicar que temas tratan? Moi ben, comencemos entón. Sempre sostiven que son un cidadán libre da República das Letras e que tiven tamén a ansia de desenganar o vulgo. Fun testemunha dunha gran revolución científica que aconteceu na miña época e considérome un privilexiado por poder acceder a eses coñecementos. Por iso, decidín escribir sobre eses temas e que a miña obra fose enteiramente escrita en castelán. Tiven detractores por non telo feito en latín, pero dábame igual. O meu obxectivo era atraer ao gran público a lectura e despertar neles o interese pola ciencia, ao tempo erradicar falsas crenzas e prácticas populares. A segunda pistiña é máis curta. Considérame o primeiro ensaiista da literatura española. As miñas obras son consideradas de divulgación científica e foron tan sonadas que se traduciron a diferentes idiomas. Isto é todo, nenos. Como agora xa tedes todas as pezas do quebracabezas, podedes resolver as cuestións o máis axiña posible, para así conseguirdes o tan cobizado agasallo, o microscopio, e poder iniciar a vosa prometedora carreira científica. Coidade vos, raparigos. Adeus.